O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou esta mañá Testal para manter un encontro co patrón maior, Santiago Cruz, e representantes da Confraría de Pescadores, e no que tomaron parte tamén membros do equipo de goberno, co alcalde á cabeza, Santiago Freire. Entre os temas a abordar nesa reunión atopábanse varios proxectos pendentes de realizar, como é o caso da reiterada actuación solicitada polo Pósito de dragaxe do Porto. Tanto aí no dique como nos pantaláns, porque as embarcacións quedan varadas cando queren faenar e ir á mañán ao mar, pois quedan varadas e os armadores, bueno, vense un pouco impotentes, non? Algúns teñenes que sacar para fora antes de ser o horario de traballo, non? Por iso é unha demanda xa de hai anos, que hai moita burocracia, igual de costas do goberno estatal en este tema. Máis de 350.000 euros que temos que invertir para ese dragado, que están presupuestados dentro dos nosos presupostos, pero, bueno, faltanos o permiso en este caso, de costas. Non temos aínda o lugar idóneo que eles nos teñen que indicar para poder botar ese material. Xa o denunciamos xa fai esta semana, pero tamén a finales do ano pasado, e seguiremos insistindo, pero sobre todo que desde o Estado sepan que é unha demanda do sector. Necesitamos facer estes traballos para que realmente, en este caso, os problemas que acarrean a acumulación de material non existan. Pero esta non foi a única demanda realizada polo Pósito, que tamén lle pediu unha solución para as vacantes das mariscadoras a pé, ou a necesidade de buscarlle unha solución ao baleirado dos encoros. Temos aí 20 e tantas mariscadoras a pé que se jubilaron e hai outras tantas que queren entrar, que tuveron un 10 no baremo. Bueno, hai algo na Consellería que vamos transmitir ao conselleiro para desatascar, vamos dicir, ese tema, que poidan faenar esas 20 mariscadoras a pé que estuveron un ano no paro para coller puntos e pasaronos un pouco canutas as súas familias, e nós queremos que se incorporen a entidade, que non é aumentar, senón é o mesmo número, non? E temos os bancos cheos de cría, a nos ven un inverno, vamos dicir, tranquilo, e esas mariscadoras que poidan traballar, non? E pois tamén llevamos transmitir ao conselleiro, aunque seanos un pouco pesados, o protocolo do embalse, non? En Beixamar que non solten tanta agua e que solten máis enchendo o mar e na pleamar, porque baixa menos a salinidade, non? Na reunión o conselleiro destacou o traballo que realiza o Pósito, poñendo como exemplo do que hai que facer. Eu creo que aquí se fai todo un ciclo completo, desde a produción, incluso tamén a hora de poder traballar axeitadamente os seus bancos productivos, e, polo tanto, creo que en ese sentido tamén casi animo a que o traballo que están a facer aquí, este exemplo, tamén seña un exemplo para moitas outras tamén cofradías de Galicia, que tamén o están facendo ben, pero desde logo que aquí en Noia é un moi bon exemplo. Neste sentido, Villares puxo en valor tamén a recuperación da produción durante o pasado ano 2024, despois da elevada mortaldade de marisco provocada pola baixa salinidade das augas a causa do episodio extraordinario de fortes choivas vivido no outono de 2023.